A Federación Galega de Comercio e a Asociación de Empresarios Terra de Melide, a SETEN, celebraron o pasado sábado o acto final da campaña de dinamización ao consumo nas vilas galegas que, baixo o lema "As compras na túa vila teñen premio", tivo lugar en Melide entre o 16 e o 27 de novembro. Comerciantes e consumidores melidenses acolleron a iniciativa con grande entusiasmo, recolléndose na urna habilitada para o sorteo máis de 12.400 boletos, o que significa un grande éxito de ventas e participación. O acto final da campaña tivo un atractivo programa de actuacións para nenos durante todo o día. Pola tarde actuou en directo a cantante Lucía Pérez e a continuación tivo lugar o sorteo de 3.000 euros en premios, 2 tarxetas regalos de 300 euros e 24 tarxetas regalos de 100 euros. O sorteo contou coa asistencia da dirixente da Asociación de Empresarios Terra de Melide, a SETEN, Sonia Baliño, o presidente da Federación Galega de Comercio, José María Seijas, o presidente da Federación de Comercio de A Coruña, Miguel Agromayor, a alcaldesa de Melide, Socorro Cea, e María Jesús Muñoz Chesa en representación da Dirección Xeral de Comercio. A iniciativa As compras na túa vila teñen premio estivo organizada pola Federación Galega de Comercio en colaboración coas Federacións Provinciais de Comercio, a Dirección Xeral de Comercio e Caixa Galicia. Este ano desenrólase en 8 localidades galegas, executándose na provincia de A Coruña, en Ribeira e Melide.